Todo listo na Pobra para a visita dos Reis Magos que o próximo luns chegarán moi cedo á vila. Ás 10:30 da mañá sairán en vehículos descubertos dende a Aldea da Tomada para percorrer todas as parroquias do municipio e a residencia da terceira idade. Este percorrido poderá seguirse por streaming no perfil de Facebook do Concello. Xa pola tarde, a tradicional cabalgata sairá a partir das 5 dende a estación de autobuses, acompañada de diversos grupos de animación. Tamén é necesario destacar a participación de varios grupos de animación na cabalgata, que son Troula, a animación co séquito do Carteiro Real. Tamén vai participar Barafunda Animación cos Italian Brainrots e, por último, tamén a Fanfarria Furruxa. Ao redor das 6, as súas majestades chegarán ao pabillón de Venecia, onde, tras a ofrenda ao Neno Xesús, recibirán a todos os cativos nunha gran festa con animación musical e roscón para todos os asistentes. No Polideportivo da Rúa Venecia, en torno ás 6 da tarde, pois farase a tradicional ofrenda ao Niño Xesús. A partir de aí, os Reis Magos darán os seus discursos e ocuparán os tronos para poder falar con cada un dos nenos e nenas que queiran sacarse unha foto con eles e trasladarlle a súa mensaxe directamente. Dende o Concello quixeron agradecer o labor das forzas de seguridade e voluntarios que colaboraron na organización para poder desenvolver este multitudinario evento sen incidencias.